Tempada primavera-verán en Moda Ramos. Como sempre, as mellores marcas, os mellores prezos. Unha ampla variedade na que atoparás todo o que buscas en todos os estilos e para todas as idades. Atención personalizada e asesoramento. A maior tenda de moda do sur de Lugo. Ven a Moda Ramos en Taboada e Monterroso. Esta é a columna de fume que se podía divisar dende Chantada pasada media tarde, procedente dun novo lume forestal que hai uns instantes continuaba activo na parroquia de Río, no concello pontevedrés de Rodeiro, que limita con noso municipio. O lume iniciouse arredor das 6 menos cuarto, segundo fontes da Consellería de Medio Rural, e polo momento estar aínda activo non podemos ofrecer datos exactos da superficie afectada. Os medios implicados en sofocar este incendio son 2 axentes forestais, 6 brigadas contra incendios, 5 motobombas, unha pá, un helicóptero e un avión. O fume cubriu o val de Camba e outra ladeira do Monte Faro, sendo perceptible o seu olor e a oscuridade do fume na comarca chantadina e parte do Sabiñao, onde este novo lume causou certa preocupación debido á vaga de incendios forestais que está a afectar o interior de Galicia.